Marbella. E todos teñen programas para... que o Val de San Fils vamos a dar por rematada a actuación de hoy dos acordeonistas que os estiveron acompañadas por parte das cantadeiras e por un gaiteiro, unha nova experiencia que empezamos hoxe a primeira vez e presentamos ademais na parroquia para probar a ver como sale. Esperemos que nos gustara, aunque hubo algún detalle, algún error que hai que corregir. Bueno, pois gracias por todo e hasta a próxima.